que non. É dicir, por exemplo, se non levamos o calzado axeitado, se por exemplo levamos un calzado máis grande do que temos que levar, ou máis pequeno do que temos que levar... un zapato como este é máis susceptible de que saia un calo, por exemplo. Claro, calos e durezas, porque ao final, claro, realmente temos as dedas aquí moi xuntas na parte de diante, temos unha parte, cambia a mecánica do pé, e realmente os puntos de presión do pé van cambiar. Entón, ao cambiar os puntos de presión, falamos que por ese roce e por esa presión van medrar os calos e as durezas. Tamén se os temos as uñas mal cortadas, os pés mal hidratados, o calzado que decíamos moi pequeno, moi grande, todo eso vai influir para que teñamos máis calos e máis durezas. Sin embargo, temos outra parte coa que non podemos facer nada. Falamos de xonetes, falamos de dedas en garra, as típicas dedas en garra que están sempre aí encollidas e que non podemos modificalo, bueno, pois aí non podemos facer moito. E logo, sobre todo, tamén, se temos, por exemplo, unha perna máis curta que outra, ás veces non é algo moi visible, pero ás veces é simplemente aí medio centímetro que aparentemente non se nota, pero si vai cambiar os puntos de presión do pé e vai provocar isto. Héctor, que facemos para eliminaros? Porque escoitamos aí na rúa unha muller dicindo que lle puña cebola, é dicir, que temos contra eles? Por aquí vexo que trouxeches algunhas cousiñas. Pois mira, trouxen varias cousas, clásicas limas, pero trouxen tamén algo que a mí pareceme perigosísimo, que este artefacto que leva unha coitela... Pois isto é moi de manicura, de pedicura, Partere, sacullín. Na casa, especialmente as persoas que teñen problemas de coagulación e que toman Sintrón, as persoas con diabetes, que tamén teñen mala circulación nos pés, porque isto leva unha coitela, tal cual. E trátase de con esa coitela cortar o calo ou cortar a dureza. Así que ollo con isto, ollo manexar isto, que podemos facer unha desfeita. Pois a mí eso fixeronmo na pedicura, se cho digo eu, Se foi un profesional... Xa cho digo que a isto pasaronmo no pé. Se foi un profesional ben, pero senón, ollo, moito cuidado. Menos mal que temos a Héctor para avisarnos destas cousas. Que podemos empregar na casa con tranquilidade? Pois, por exemplo, unha pedra pome. Ai, que chulo isto, non? Esta é a clásica lima que se está ahora moi de moda, que está se vendendo moito, que simplemente leva unhas pilas, isto xira, esta parte de arriba empeza a xirar, e podemos ir limando de cara ao verán, que sempre se ve máis o pé, podemos ir limando esas durezas. Isto non ten peligro. Espera, que non é tan profesional como o podólogo, que échalo para ti, espera, que estou facendo isto para ti. aquí non teríamos ningún peligro. Saboter. Pois mira, isto é un problema. Eso que vou barrer aí. Se nos ponemos isto, este metes así, vamos a coller, metes así no dedo, tal cual, collemos esta parte, é un pouco flexible, e metémolo así, metémolo no dedo tal cual, e quedaría este dedil posto, bueno, habría que cortalo segundo a lonxitud do dedo, claro, pero vamos poñendo estes dediles, que o que van facer é, cando están os dedos xuntos, realmente disminúe a presión e o roce entre os dedos. Entón, si pode axudar a prevenir, en certo modo, ese calo, ou incluso se o temos xa formado, a aliviar un pouco. Interesante. E logo isto entendo que son como as típicas tiritas, moi cando vas a unha boda, non? Para protexer. Claro, estos son uns parches que levan ácido salicílico, porque temos dúas formas de acabar con Espera, un que vou ahora. procedimento mecánico, que todo isto Que estou facendo unha cousa para ti. para rascar, para frotar, e outro que é o procedimento químico, que son estes parches, que hai no tamén en forma de parches, en forma de bolígrafo, tamén incluso con un líquido vermello que bota algunha xente aí nos calos e nas durezas. Eso é ácido salicílico, que o que vai facendo é, pouco a pouco, acabando con esas capas de pel que van medrando demais, para acabar con... Eu cheguei a escoitar, Héctor, que os calos eran bons pros pés. Que ter calos e durezas era bo. Digo de verdade, isto é certo? Claro, menos para o que o ten que lle doe, está deseando acabar con el. Si é certo que hai un pouco unha teoría, non? Que ao final se tes hai unha superficie de rozamento no pé, e se tes unha dureza ou tes un calo, é porque está protexendo o pé desa superficie, dese rozamento, non? Por eso, cando vas ao podólogo para que eliminen esa dureza ou eliminen ese calo, o calo elimina, non? Pero a dureza eliminan case todas as capas da pel, pero non todas, non? Claro. Sempre deixan un pouco, porque fai un pouco como de almohadilla de protección do pé, pero claro, realmente, cando van medrando capa sobre capa, chega un momento en que hai que ir eliminando esas capas. Pero igual non con isto que mete medo. Claro, isto moito ollo, de verdad, que hai moita xente que o emprega e logo chega con auténticas desfeitas nos pés. Especialmente falamos de persoas con diabetes, que non teñen unha boa sensibilidade no pé, que non cicatrizan ben tamén as feridas do pé, porque teñen unha mala circulación, así que ollo, porque pode acabar cunhas cosas. Pode acabar mal. Bueno, imos con algunhas preguntiñas para Héctor sobre este tema que nos chegaron. A ver, a primeira. Os calos do pé desaparecen con tempo ou teño que quitalos? Que boa pregunta. Os calos non van desaparecer. Non desaparecen. Que non vai desaparecer como tal. Pode haber épocas na que medre máis, épocas na que medre menos. Sobre todo se vamos cambiando de calzado. Falamos de que é pola presión, polo roce, pola presión. Se cambiamos de calzado, ese calo que estaba aí que nos molestaba
vai medrar menos ou vai medrar máis rápido, pero desaparecer como tal así espontáneamente. Se non o vai tratamos, nada. Imos con máis cuestións. A ver, outro día estreei uns zapatos e saíume unha ampola. Vais a converter en calo? Non necesariamente, son cousas diferentes. Unha cousa é a ampola, que ocorre moito, sobre todo agora en verán, estrenamos calzado, ás veces xa quitamos os calcetís, levamos calzado aberto que non empregamos calcetís, entón, incluso mercamos algo novo, non? Ai, que bonitas estas sandalias, sí, están moi ben, pero logo, claro, hai que endurecer o pé, digamos, non? Entón, van aparecendo esas ampolas que hai que curar, que hai que tratar, pero non teñen nada que ver cos Non calos, se transforman despois. Imos con máis preguntas. A ver, a miña avoa tiña calos nos pés e todas as noites poñeos a remollo en auga con sal. É unha boa opción, mira, outro É remedio. un remedio moi típico de meter os pés en auga con sal. Si é certo que para as pernas hinchadas, as pernas cansadas van moi ben. E que vai pasar co calo? Falábamos antes de que había dous tipos, calo brando e calo duro. Cando temos o calo duro, que se doe moito, vai rebrandecer ese calo. Entón, como queda rebrandecido, vai doer menos, pero non vai solucionar o calo. É dicir, pode ser unha solución temporal, pero o día seguinte vai volver molestar ese calo. Claro, como un Ao final, hai anestesiante, que ir ao así. podólogo e eliminalo con xeito. Claro, bueno, pois imos a por máis. A ver. Son diabético e teño moitos calos. Con que método dos que levades falando debo eliminalos? Con ningún. Con ningún, porque falamos de que unha persoa con diabetes. Entón, debe acudir sempre a un profesional, a un podólogo, para que lle elimine os calos con moito cuidado. Ai, como do sintrón que dicía. Claro, exactamente igual, porque falamos de persoas que teñen problemas ou de anticoagulación ou problemas de diabetes, entón, estes métodos na casa poden chegar a ser perigosos. Si é certo que haber unha lima destas non nos vai causar ningún perigo para unha persoa diabética, pero non lle vai eliminar o calo, porque isto falábamos que era para durezas. Para o calo que temos ou ben estes parches ou ben a coitela, así que ollo isto na casa non as persoas diabéticas, así que imos ir ao profesional, imos ir ao podólogo, que con xeito en unha sesión rapidiña vai nos quitar calos. Vai eliminar. Bueno, imos ca última pregunta, a ver que nos chega sobre este tema. É certo isto de que cantas máis durezas me quiten, máis me van sair? Que interesante. Non, si é certo que, ainda que eliminen as durezas, ainda que se eliminen esas durezas, vai volver a medrar porque os puntos de presión do pé son os mesmos. Claro, a non ser que empreguemos unhas plantillas, por exemplo, se o noso podólogo diseñanos unhas plantillas para variar eses puntos de presión do pé, entón a dureza non vai volver a sair. Pero se non, eliminamos a dureza e vai volver a sair porque seguimos camiñando exactamente igual. Pero non é que vayan salir máis e que vayan a aparecer novas durezas. Simplemente que como seguimos camiñando, volve a aparecer. Claro. Bueno, pois aclarado este punto, moitas grazas como sempre, querido Héctor. Bueno, ti te tirarías dun tobogán que lle chaman tobogán kamikaze a 50 metros? A ver, é que con ese apelido xa moito non apetece tirarse. Por un tobogán e un tiro, que chama kamikaze. É que tela marinera. Bueno, pois a nosa querida Alba está aí a punto de tirarse está ollando, claro, está Alba mirando a canto queda. Sí, pois a máis de 50 metros de altura. Onde no Aquapark de Cerceda, que hoxe abría as portas sobre as 12 da mañá e ata o 7 de setembro. Será que a nosa querida Alba de tirarse por ese tobogán kamikaze que aquí dicía Héctor, nin de coño tampouco. Que socorrista. Bueno, pois verémolo a volta da publicidade, non se movan ata agora. Atención, desde agora